Boas tardes. Benvidos á sesión plenaria extraordinaria do 24 de xaneiro de 2024. Expediente 2024/00010/000003. Orden do día, primeiro e único punto, señora secretaria. Solicitud da Consellería de Medio Ambiente para que se someta a oferta ou ofertas de emprego aos principios de publicidade, mérito e capacidade. Ben, dou paso ao Partido Socialista, que foi quen fixo esta petición, con uso da palabra. Pois pedimos explicacións ao alcalde de como foi esa contratación, xa que usted Radio Voz dixo que se enterara desta plaza, pero non a publicou, nin mandou a traballadora orientadora laboral, que era a que se encarga de publicar as ofertas de empleo, envialas aos seus usuarios. Polo que se ve, foi todo tapadillos, non se enterou nadie, solo aquelas persoas privilegiadas. Queremos que haxa transparencia, instamos a que se publique e haxa transparencia nesa contratación, porque que casualidade que só se enterara o señor alcalde e os seus concelleiros. Mira, Xosé Manuel Posevertes. Tócame xa. Bien, non sei moi ben como abordar este pleno, a verdade, dado que probablemente a PIN e eu mesmo sexamos os culpables de todo. Voume explicar. Hai uns días saiu na prensa unha sentencia contra o ex-alcalde de Ponteceso no que o condenaban por prevaricación administrativa. Ben, pois esa persoa, en lugar de dicir que os magistrados tal cousa ou que o señor alcalde Lois tal outra, culpa de todo a un tal Eiroa. Debeu ser que ese Eiroa foi o que contratou durante 23 anos a dedo unha gran maioría das obras, ou tamén era ese dichoso Eiroa o que contratou todo a dedo a maioría dos empregados do Concello. Uns anos despois, volve o PP, un novo PP, e utiliza os vellos métodos para cacicar no Concello. Só levamos 8 meses de legislatura e, ademais dunha parálise total, empezamos a ver como utilizan o poder para colocar persoas afíns en postos de traballo público ou ligados ao Concello. Levoulles 8 meses, pero, polo que se fala nas tabernas, colleron carreiriña e xa se fala doutro enchufado. Estaremos atentos a ver se é certa esta nova contratación. Miren, eu veño a este pleno un pouco nervioso, a verdade. No lugar de estar nerviosos os concelleiros do PP, nada máis acabar o pleno, contarán aos empregados que a PIN e Eiroa están en contra deles. E miraránme mal incluso, pero xa estou afeito. Dicirlles que eu non estou en contra dos empregados do Concello, pero sí que estou en contra da, digamos, corrupción generalizada que se dá neste Concello. Os grupos que sustentan o goberno, recordarlles aquelas promesas da campaña electoral. Nada de amiguismos, toda a transparencia do mundo, honradez. Non sei como funcionan outros concellos, pero en Ponteceso, tanto gobernados polo PP como polo PSOE, os intentos de controlar, de alguna forma, os traballadores son evidentes. Como non quero que me chame a atención o señor alcalde, porque xa me paso de tempo, recórdolle que xa no pleno dos orzamentos me chamou a orde cando levaba exactamente 6,25 minutos falado, contarlles aos concelleiros e concelleiras presentes que para non molestar, para que eu non teña máis culpas, vou estar caladiño uns meses, nos plenos e nas comisións, a non ser que me tiren da lingua, claro. Só no vindeiro pleno de hoxe farei un rogo que xa tiña programado. Moita sorte e a ver se se nota a miña ausencia para o ben dos cidadáns e cidadás de Ponteceso. Fátima, ten uso da palabra.
Bueno, eu vou comenzar dicindo que sinto escoitar a ningún representante político que pensa agardar silencio, porque xusto penso que o que se pretende que facernos calar a todos e deixar facer sen que ninguén fale, porque claro, como estamos en eleccións, tampouco non se pode falar nada, hai que estar todos caladiños, pois mire, non, hai que falar e eu non vou calar. Nada, pola nosa banda considerábamos que era necesario facer este pleno, xa que saiu a opinión pública esta contratación tan curiosa, sin que ninguén supera que había este proceso de contratación aberto. Pola nosa banda consideramos que todas as convocatorias, como dicía Noelia, todas as convocatorias laborais das que o Concello ou o Goberno teña coñecemento debe darse publicidade a través da orientadora laboral, como xa se fai cando a orientadora con normalidade recibe solicitudes de empresas privadas e publicanse nas redes do Concello para cubrir esas vacantes. Pois eu entendo que a prol da transparencia e para evitar que ocurran estas cousas, o Concello, o Goberno, as persoas, os concelleiros e concelleiras debemos dar exemplo e cando saibamos de vacantes e sobre todo cando sexa nun tema como este, con unha empresa que vai traballar sobre un terreo cedido polo Concello, un traballo semipúblico, pois con máis motivo debe darse traslado á orientadora laboral e darse publicidade nas redes do Concello. Porque o alcalde manifestou públicamente, incluso que na radio, que persoas da súa familia enviaran o currículum. O problema é ese, que só teñan coñecemento da convocatoria certas persoas. Isto chámase nepotismo, clientelismo, caciquismo. E penso que é o mesmo que tentaron facer coa convocatoria da Bolsa de Emprego do PEL. Que se non pasou unha semana dende a convocatoria e se non dicimos dende o BNG que estaba aberta, o Concello non facía pública esa convocatoria. Pero isto parece ser que para o Partido Popular é o normal. Pero para a xente normal isto non é aceptable. E vostede xa o sabe. Xa o viviu nas súas propias carnes. Aínda que logo se enfade cando dicimos que é vostede o herdeiro de fondo. O pobo ten memoria e a transmite de xeración en xeración. Algo máis? Roberto Andrade, ten uso da palabra. A historia da contratación dun familiar dunha concelleira do Partido Popular para a nova planta de transferencia de residuos urbáns de Ponteceso. Toda a historia depende de quen a conte, o narrador. Eu escoitei a varios narradores, cada un coa súa historia. A oficial, a oficiosa, a off the record, a extraoficial, a infundada, a mentirosa. É increíble cantas versións pode un chegar a escoitar da mesma historia. Como eu non formo parte da historia, se formara parte isto nunca ocorrería, só teño a certeza dos seguintes datos obxectivos. Xogame é unha empresa pública da Xunta, gobernada polo PP, que instalou unha planta de transferencia de residuos urbáns en Ponteceso. Xogama, ben directamente ou a través dunha subcontrata, non teño a información necesaria, contrata a un familiar dunha concelleira do goberno de Ponteceso que pertence ao Partido Popular. Probablemente todo sexa legal, e probablemente o grupo de goberno non incurriu en ningún acto punible. Na actualidade, a actividade administrativa, gobernativa e política de moitos gobernos municipais, en xeral, tíñese a que todo sexa legal, co único obxectivo de evitar ser condenado por prevaricación, cohecho ou malversación, entre outros delitos. Desgraciadamente, na administración pública, olvidáronse os valores éticos e morais. Para Roberto Andrade, portavoz de Adiante por Ponteceso, este proceso de contratación non cumple cos requisitos éticos e morais que debe rexir a contratación neste Concello. Con Adiante por Ponteceso, isto nunca ocurriría. Moitas gracias. Ben, a preguntas de varios de vós que cando me preguntachedes por este tema contestei vos de forma privada, contesto vos de forma pública
houve un proceso selectivo dunha persona para a planta de transferencia no Concello, a firma xudicataria Setke Wilding seleccionou unha persona e o Concello non ten nada que ver nesa selección. Viñeron varios interesados á alcaldía e todos lle dixen o mismo. Téndevos que remitir a outra persona. O Concello non pinta nada aí. Viñeron varias persoas de Ponteceso, varias persoas de outros concellos e o alcalde a todas as persoas que vieron ao despacho contestou igual. Non son eu a persoa. E iso é o único que temos que alegar. Se agora unha persona familiar dun concelleiro do PP non se pode presentar a un puesto, mal vamos. Porque noutras empresas que si traballan para o Concello viñeron a preguntar o mismo, entraron outros concelleiros do BNG nesas plazas e o PP non dixo nada. Calou a boca. Calou a boca. Porque concelleiros non, número 3 da lista do BNG. Entrou a traballar e non abrimos a boca. Era o correcto, era a mellor candidata. Era a mellor candidata. Era a mellor candidata. Eso é usted que non opina. Non é Shirley Wilding quen opine eso. É vostede quen opine eso. Entonces, naquel momento, cando nós calamos a boca e contratan un concelleiro do BNG para traballar nunha empresa... Perdón, o número 3 da súa lista para traballar nunha empresa e nós non lle damos a menor importancia e dicimos, é boa candidata? Contratadia. O mismo facemos ahora. O mismo facemos ahora. Entende? O mismo. Non fixemos nada que non fixéramos antes. A todo mundo que nos veo a preguntar, dixémoslle, tendes que ir a outro lado con esta historia, non aquí. De certo, creo que varios sabedes que vai haber un proceso de selección dunha persona que se xubila no Concello e como estamos sendo con ese proceso de selección. Entonces, eu non teño nada máis que dicir. Non teño máis que dicir. Non teño nada que ver, teño a conciencia moi tranquila, nada que ver na selección de personal de nadie para ningún puesto de traballo. Vale, eso sí, non lle vou privar a ningún familiar, nin meu, nin ningún concelleiro do PP, nin ningún concelleiro vosso que se presente a un puesto. Que se presente quen queira. Vale. Ben. Algo máis? Sí. Porque, como está respondendo directamente a outra contratación que non ten nada a ver con isto, pois aclarar que esa persoa da que vostede se refire xa traballou facendo ese labor que se lle encargou agora e que xa ten outra... Eu non sabía... precisamente eu non fun eu a persoa que lle avisou de que esa plaza estaba vacante. Foi alguén do seu goberno que lle avisou. Non. Penso que sí. Tampouco fui alguén do noso goberno. A empresa chamounos preguntando por esa persona e nós dixemos que era unha persona máis, fora do partido que fora. Fora do partido que fora. Enténdeme? Esa é a diferencia entre vostede e eu. Fora do partido que fora. Non, fora do partido que fora, Vale. Pero como que é a diferencia? Eu É a dixen o diferencia, contrario. porque vostede Eu cuestiona a miña legalidade, eu nunca cuestiono a súa. Entende? Esa é a súa diferencia. Non, eu da legalidade non estou falando. De feito, estou de acordo co que dixo o señor Andrade. Que dentro da legalidade, pero que dentro da legalidade tamén actúan as empresas que evaden impostos a través da enxeñería fiscal. E iso non quere decir que o fagan ben. Dentro da legalidade hai formas de actuar e hai formas de garantir a transparencia e a equidade e de evitar isto. Entón, na miña proposta, a parte da que viña na solicitude de pleno, instolles a que no sucesivo, cando saiban dunha contratación, se lle dea a máxima publicidade a través das redes sociais do Concello e a través da orientadora laboral. Paréceme correcto o que está dicindo e así o intentaremos. Ben. Facemos a votación. Sí. Ben. Votos a favor da moción do Partido Socialista. Unha relación á moción foi presentada por Sí. Partido Socialista, por o Bloque Nacionalista e por Alianza. Votos a favor desa moción. En contra. Abstencións. Queda aprobado.
Ben, pasamos, remata a sesión extraordinaria.